O Road Show da Fundación 11 chega a Pontevedra para chegar os mozos con discapacidade ao emprego. Trátase dunha iniciativa nacional e sobre rodas que se poderá visitar na Praza de España mañá venres 3 de agosto en horario de 10 a 2 e de 4 a 8. Tamén estivo presente ao longo de toda esta xornada dos xoves. E o noso obxectivo é activar a 5.000 persoas mozas en toda España, co obxectivo de que inicien a súa búsqueda activa de emprego. As persoas mozas con discapacidade teñeno un pouco máis difícil que o resto das persoas mozas porque a súa tasa de desemprego é un 63,5% e o 40% delas aínda non conseguiron a súa primeira opción laboral, non? Baixo o lema Non te rindas nunca, esta iniciativa viaxará por 15 comunidades autónomas e 78 localidades ata finais de setembro. Entón, pois con esta unidade o que pretendemos é achegar o servicio ás persoas. Por iso vamos da man dos concellos, porque é a donde vai a cidadanía cando temos un problema, non? Sempre nos achegamos ao concello para ver como non lo poden resolver. Estamos traballando tamén coas empresas do entorno, porque traballar co entorno local para xenerar oportunidades a nivel local tamén é moi importante. E dentro da unidade as persoas con discapacidade van a ter un equipo que os vai atender con información, con orientación e van a ter a posibilidade tamén de traballar en 4 talleres as súas competencias persoais. Estas oficinas de información itinerante están dotadas de persoal e das áreas necesarias para informar os mozos que as visiten de todos os recursos que teñen ao seu alcance para formarse e responder á actual demanda de emprego das empresas do noso país.